Ola, benvidos e benvidas a un novo vídeo de Aprendo Falando, onde os alumnos e alumnas do Colexio Plurilingüe Maristas e Inmaculada de Lugo desenvolvemos e compartimos as nosas competencias lingüísticas. Eu son Paula Corredera Rodríguez e hoxe, para os 21 días co galego e máis, imos entrevistar a Patricia Rivera Lorenzo, que é profesora de Matemáticas de primeiro e segundo da ESO. Ola, Patricia. Hola, Paula, bons días. Benvida a esta sección de entrevistas de Aprendo Falando. Moitas gracias por concedernos esta entrevista e por dedicarnos o teu tempo. Hoxe venos a falar do teu percorrido dende alumna ata profesora e a tua experiencia como tal. Gustaríame que para empezar me fixeras un pequeno resumo dende alumna ata o porqué de profesora. Vale. O meu resumo desde alumna céntrase desde o segundo da ESO, que foi no momento en que decidí ser profesora de matemáticas. Hasta aquelas, bueno, me gustaban as matemáticas, las ben, pero en segundo, tras axudarlle a unhas compañeiras a resolver unhas dúbidas para un examen que tiñamos de matemáticas, vin que se me gustaba enseñar, que se me daba relativamente ben, e vin que me gustaban as matemáticas. Entonces, desde aí xa me centrei un pouco en encamiñar a miña carreira, os meus estudios, a conseguir chegar hasta aquí. Tras finalizar o bacharelato, fui para Santiago, estudiei na Universidade de Santiago, que é a única universidade en Galicia onde se pode realizar a licenciatura de Matemáticas. E nada, estuve en Santiago estudiando a miña licenciatura, despois fixe un máster de profesorado e agora estou aquí, dando clases neste colexio. E xa o terceiro ano que estou neste colexio. Agora que se está debatindo tanto sobre a enseñanza concertada, ti cales crees que son as vantaxas ou as desvantaxas da enseñanza pública e da concertada? Pois eu estudiei nun colegio público porque o meu colexio en Bóveda era público e despois o instituto tamén foi un instituto público. Entonces podo comparar ben as dúas experiencias porque vivín as dúas partes. As ventaxas, sobre todo son ventaxas porque desventaxas non lle encontro ningunha ventaxa que pode ter a pública sobre a concertada, senón que o contrario. Creo que na pública non hai ese trato tan cercano como temos neste colexio. Eli aprendense matemáticas, aprendense lingua castelá, aprendense biología, pero aquí temos outro trato con vos. Ensinámosvos en valores, temos outro tipo de educarvos, formarvos tamén como personas, non só aprendervos contidos. Entonces eso é o que diferencia sobre todo a ensinanza concertada. Que é o que máis te satisfai de ensinar a asignatura de matemáticas, xa que sois unha das asignaturas que menos gracia lle fai aos alumnos? Sí, está claro que é unha das asignaturas máis odiosas e que todo o mundo lle ten un pouco de noxo a materia. A min o que máis me satisface de elo é que podades verlle máis utilidade ás matemáticas. Podades acercar matemáticas un pouco máis ao vosso día a día, que están presentes en todo. Entonces, xa máis que sepades realizar unha ecuación, facer unha suma de fraccións, que sepades por que facedes eso, que utilidade ten tanto estudio aos cálculos que nos facemos. Acercarnos un pouco en matemáticas a vos. Que pensaches cando te dixeron que ibas dar clases virtuais? Pois, ao principio, leveino bastante ben no sentido de que eu xa sabía o que era dar unha ensinanza online como alumna, non como profesora, porque o máster que fixen de profesorado foi nunha universidade a distancia, entonces eu o que era a ensinanza online conocía. Sabía o que era asistir a unha clase virtual e realizar os traballos de forma virtual. O problema foi que sí que foi algo moi frío. Eu cando me enfrentaba, cando facía unha videollamada con vos, sentíame moi fría no sentido de que estaba eu na miña casa co portátil sin sentirvos a vos, sin vervos as caras, sin sentir o voso calor, sin a vosa presencia. Entonces sí que foi algo pois un pouco difícil de levar, en que era unha situación moi fría, non había ese trato tú a tú, non había esas caras, non sabía moi ben se me estabas entendendo ou non vos podía ver, non me gustou moito. Tiñamos que facelo, pero onde estea presencial, onde estea sentirvos, onde estea mandarvos calar, onde estea vervos e ver as vosas caras, non o cambio por nada. Crees que debido ao confinamento os alumnos este ano necesitan máis reforzo ou pola contra coas clases virtuais
cos vídeos explicativos entenderon todos os conceptos bastante ben. No, está claro que hai que centrarse máis en reforzar esos contidos que se deron durante a época do confinamento. Xa non todos os alumnos en ese momento dispoñían dos medios para poder acceder ás clases online, non todos os alumnos tiñan as mesmas facilidades para comprender esos vídeos, creo que temos que centrarnos en matizar ben e reforzar ben eses contidos que se deron durante o confinamento, porque nos pillou a situación un pouco sin contar e non estábamos realmente preparados para afrontalo. Se ahora se dera un confinamento, seguro que se levaría de outra maneira, porque xa todos os alumnos dispoñedes de medios e xa sabemos desa experiencia. Aí foi, intentamos realizarlo da mellor maneira posible, pero había alumnos que ou non tiñan conexión a internet ou non tiñan un dispositivo para poder acceder a eles. Entonces, este ano debemos reforzar esos contidos sin dúbida. Por último, como te gustaría que te recordaran os alumnos o día de mañá? Bueno, gustaríame que me recordaran con un pouquinho de cariño, ou polo menos que non me recordaran como a profesora a bruxa que daba matemáticas, pero que me recordan con un pouco de cariño. Si eso fai que tamén se acorden un pouquinho do que lle expliquei ou que lles guste un pouquinho máis matemáticas, xa sería estupendo, pero polo menos que me tuveran cariño, que cando se acorden de min digan, bueno, pois era boa persona. Como acaban de ver, Patricia falounos un pouco dende o seu percorrido de alumna ata profesora, que opina dos distintos tipos de ensinanza, como levou todo isto do confinamento, das clases virtuais e, por último, como queren que a recordemos os seus alumnos o día de mañá. Foi un placer poder contar contigo, Patricia, e unha vez máis agradecemos as túas achegas. Moitas gracias por contar comigo para facer esta entrevista. Agardo que gozasen desta entrevista, espectadores de IA Aprendo Parolando, un saúdo. Un saúdo. Que tal salió?